rapaces, que tal? Voltamos outra vez, vale? Este é o terceiro episodio xa do noso pequeno mundo, a nosa terriña, da nosa Galiza. E bueno, se recordades, no episodio anterior, pois, bueno, deixáramoslo máis ou menos por aquí, xa fixéramos un par de ocos, non? Vale? Deixáramos a parte onde vamos ter os animais, picamos pedra diorita concretamente, vale? Construímos estes bloques e fixemos o armazón, o primeiro armazón da nosa casa, vale? E pois posteriormente íbamos a buscar pedra, unha pedra así color marrón, vale? Se recordades que era granito, creo que teño por aquí está, granito, vale? Para facer despois granito puído. Tamén fixemos cristal, vale? Que imos a poñer agora. E nada, en principio vou a dormir, vale? Para non ter problemas xa sabedes, cos monstros. E así, temos cristal, un montón de cristal. Déixame primeiro gastar este, vale? Porque gustaríame saber como vou a facer, vale? Sei que fijo, vou a poñer unha, vale? Igual se pico coa pedra me vai ir mellor, vale? Aquí vou ter unha entrada, vale? E para adiante vou ter outra, obviamente, vale? Más ou menos quedan enfrentadas, non? Si. Fora. Pim, pam, vale. Entón, eu creo que cambiara isto por... Pois será que non me deixa? Bueno, non pasa nada. Claro, isto poñémolo así. Hola. Así. E así, por exemplo. Entón, poñemos aquí 2, 2 e 2. Así e así. Será suficiente. 2, 2 e 2. Isto son probas, ao mellor, non sei, dentro de pois non sei cando, pero igual o cambiamos todo, vale? Pero penso que así pode quedar moi ben. Vamos a velo. 4. Aí está. Teño máis aquí, perfecto. Vamos a colocar as ventás, vale? E vidro. Perfecto. Eu creo que debería levar outra capa máis, vale? Entón, o que vamos a facer é saltar, colocar aí, pin, pam. Perfecto. Pam, pam. Aquí, aquí. Aquí, aquí. Aí. Perfecto. No. Coloquei no mal. Bueno, tiven que romper un cristal. Non pasa nada tampouco, vale? Aquí facemos así, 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 así. Vale, e aquí poñemos isto aquí e isto aquí. E isto... Aquí teño que ir con moito cuidado. Ao mellor non sei se verá ben, vale? Pero se o poño aquí non podo poñelo. Entón teño que buscar xusto, vale? O canto. Ese canto, aí está. Vedes que cambia un peliño e ahora se ven. Vale, pois aí podo colocalo. Igual que aí podo colocalo. E igual que aí podo colocalo. E igual que, a ver se acerto, aí podo colocalo. Perfecto, neste caso, pois aquí pecho. E aquí o mismo, aquí pecho, vale? E así, ai, mira, faltame aquí un... E aquí o mismo me falta así. Perfecto. Ben, temos esta parte da casa, vale? Obviamente aquí deberíamos colocar algo que non fose terra, vale? Pero de momento... pois mira, igual coloco madeira de carballo. Madeira de carballo no chan. O problema é que temos que buscar carballo. Ou de bidueiro, realmente. Podemos colocar bidueiro. Entón o único que teríamos que facer sería
pois... Bueno, para empezar a romper a pá. Vale, nada, imos a facer... Quero facer primeiro cousas que poida facer, vale? Como, por exemplo, así. Vale. Teño ferro aquí. Aquí. Entón, agora podo facer unha pá. Perfecto. Que quero facer? Cousas que poida facer. Por exemplo, pois... Que ben, agora... E vamos a colocar no chan pois parquet, se vos parece ben, vale? Isto realmente, se preguntades aos vosos pais ou se vos vistes como fabricar unha vosa casa, é basicamente o que hai que facer, vale? Hai que facer é retirar o chan e poñer chan novo, vale? E neste caso, pois bueno, como non por qué, pois imos facer... Perfecto, perfecto. Vamos a colocar estas tabas así aquí, vale? Anda, aquí hai unha de area. Pois a verdad que ni me dei conta e hasta me dá un pouco igual, pero... Porque quede igual, é que realmente non influe. Vale, entón colocamos así. Perfecto. Listo. Moi ben. 3. Creo que nos vai a dar e imos ter que outro... Ah, pois sí. Exacto. Increíble. Non estaba preparado, xa vos lo digo, vale, rapaces? Non estaba en absoluto preparado, pero a verdade é que me quedou moi ben. Aquí podemos... Non, tampouco me gustaría deixalo así en... Vale, así. Co cal podemos poñer diorita tamén, ou pedra. Non o teño nada claro, Se vos digo a verdade, non o teño nada claro. O que vou facer é... Isto vamos a retirar así. Perfecto. Eu penso que así está. E esta, pues tamén a podemos quitar. E así quedanos pues, unha pequeniña entrada aquí, vale. Incluso... podemos facer así, que nos quede esta pequeniña... así, perfecto. Entón, o que estábamos comentando... Cascallo non me interesa... Vamos a probar con pedra. Con pedra normal, vale? Vamos a probar... Bueno, para probar con pedra normal terei que metela no sitio. Bueno, podría quedar bastante peor, o sea que me conformo con esto. Entón, poñemos pedra. Perfecto. E o que podemos facer ahora é meter todo isto dentro da nosa casa, vale? Porque obviamente, pois, son cousas que teñen que estar na casa. Vale, pico para dentro. Machado, esto para dentro. Cama para dentro. E o cofre que non me vai a coller co cal, vamos a vir por aquí e empezamos. Pois, por exemplo, a cama podémosla deixar aquí nesta esquina, vale? A cama vai vir para esta esquina. Uepa. Aquí. Aquí temos a cama, vale?
a cociña e demais, pois para esta esquina de aquí, vale? Ou mellor para esta de aquí, vale? Para entrar e xa aquí, vale? Entón, cociña, bueno, forno máis ben, vale? Forno, isto así, vale? Forno aquí, de lado a encimera, vale? E aquí imos colocar o cofre, ben? Entón, creo que podemos xa facer un cofre. Vale? Perfecto. Temos xa un cofre de 2, pum, e pum. Aí o temos. Vamos a abrir e imos a meter todas as cousas. Isto. Por que o facemos así, vale? Pois facémoslo así porque agora vou vir aquí, non me dei conta dunha cousa e vai me levar un montón de tempo. Efectivamente. Romper todo. Ola, a lo loco. Ao romper todo isto sai disparado e volvemos a collelo. Entón, o que necesito é, pois, efectivamente, un oco onde, vale, meter todo isto. Cocar outro cofre aquí, vale? E de volta, pois, todas as cousas van a ir para aquí. Neste caso, vamos a dormir, aí está. Que deberíamos facer? Ter as cousas separadas, vale? Ter dun lado, vale? Non ter todo mezclado para non perdernos. E aquí ainda podo incluso meter outro cofre máis, que creo que sería bastante interesante, sobre todo se collo material, vale? Que todo non o necesito, é verdade? Entón, vamos a facer así, un cofre e outro cofre, vale? Listo, temos aquí os dous estos e agora colocámoslos aquí. Aquí temos os 3 cofres e agora este abrimos, este vamos a deixar para ferramenta, vale? Entón, quitamos todo isto de aquí, todo que non sea ferramenta. O sea, con ferramenta vamos a poñelo mellor, vale? Aquí vai quedar todo que sea ferramenta ou cousas de campo. O valado, as flores, as sementes, os gromos e demais, vale? Isto tampouco. E aquí, pois eso, se necesitamos picos, machadas, etcétera, vale? E todo que non sea eso, vaise fora disto. Aquí imos a meter precisamente todo isto, vale? Todo isto que son, pois, este tipo de bloques, vale? Retiramos isto fora tamén, isto cactus tamén, isto fora tamén, o pan tamén, isto fora, fora, vale? E agora habría que ordenalo. Moi ben. A verdad que isto é complicado. Vamos a ordenalo un pouquiño así, vale? Simplemente para ter máis ou menos todo no mesmo sitio, vale? Sin complicarnos tampouco moito, vale? Facemos así, isto facemos así, vale? Isto é como máis ben area, non? Isto ven para aquí, a terra ven para aquí, máis terra, isto é cascallo, vai quedar así por aquí, por exemplo, andesita pulida, diorita, rocha, vale, carbón vou levar, vale, e o vidro tamén vou levar, ben. Aquí, pois mira, aquí as cousas, pico, pá, a espada, un machado, outro machado. Ben, sementes e demais, gromos para aquí, sementes para aquí, outro gromo distinto, erva, vale, outro gromo distinto, este de carballo, outro gromo de bidueiro, aquí unha papoula, aquí, pois, isto de aquí, vale, sementes, xunto con estas, veño para aquí, vamos alá, isto é un cacto, bala de palla,
e penso que nada máis. Como dixemos, pois todo o que sexa ferramenta e demais, pois vai para aí. Os paus son especiais, digamos, vamos a deixalo aí. Esta tamén é unha ferramenta ben para aquí, esta é unha ferramenta ben para aquí tamén, perfecto. E aquí vamos meter o que nos sobra, vale? Pois é, carbón, vale? Carbón, os osos, vale? Fío, vamos allá, o cristal, o vidro, vamos, quero decir, carne podre, un ollo de araña, pan, anda, mira, quedou unha semente. Vale. Metal, por exemplo, metal, prefiro telo neste. A verdade, porque, bueno, prefiro telo neste. Aquí quedou unos un de bidueiro, isto de carballo, tronco de bidueiro, area, vale. Este ven para aquí, este ven para aquí, area, esto para acá, granito puido, vamos a poñer aquí, e o granito normal aquí. Di ahorita quedáramos que está por aquí, ¿no? Ah, efectivamente. Listo. Entón, temos que guardar isto aquí e isto aquí. Vale, temos que acordarnos que este primeiro é apeiros e demais, isto de aquí é para materiais e isto é para cousas que nos sobran, vale? Estes paus traen por aquí. Aquí creo que o carbón vai facer falta algún tamén, perfecto. A metade, por exemplo, aquí teño paus, no, pero teño desto, e aquí teño de esto, que vou coller isto mellor. Vale, entón, vimos aquí, para empezar. Isto xa non recordo como era. Bueno, para empezar, vou facer uns cantos destes. Ben, 26. E agora teño que facer portas. E as portas eran... nope. Isto era un muro. Oh, un muro. Teño que ver como se fai despois. Cancela de bidueiro. Unha e outra polo menos. Listo. Por que? Porque ímola a colocar aquí. Aí vai a nosa cancela de bidueiro. E podemos entrar e sair. Perfecto, como me gusta. E aquí vamos a colocar a outra cancela para poder entrar e sair. Perfecto. Me encanta, encántame isto. Encántame. Aquí despois deberíamos, e máis vou non facer xa, vale? Dividir, vale? Para ter pitos, vacas, galiñas e demais. En principio podrían estar todos xuntos, vale? Pero pois casi mellor, vale? Facémolo así. Por exemplo, pois aquí chanto e aquí unha así. Non sei que carajo fixen. Ai, non vou poder aquí. Listo. E aquí, por exemplo, pois na metade, pois podo tamén chantarlle outro igual. Listo. Aquí, claro, aquí, pois foiseme un pouco a olla. A verdade. Pois isto de aquí sobra. Non pasa nada, porque o recollémolo. Vale. Ponlo aquí. E agora temos que fabricar unha porta. Dúas portas, realmente, vale? Balado no, sería este. Anda, fixen 4, quería facer só 2. Bueno. Unha e 2. Perfecto. Vou nas deixar abertas, vale? Porque me interesa, quizáis, pois poder pasar dun para o outro, vale? Sin máis. Entón, agora guardamos o que nos sobrou. As 2 portas que nos sobraran van para aí, vale?
Vamos a comer un pouco de pan. Bueno, perfecto. Vamos ahora a fabricar unha porta, bueno, 2 portas realmente, para a nosa casa. A ver se as atopo. Pois aquí están. Gustame máis a porta de carballo, máis que a de bidueiro. Pero bueno, listo. Necesito unha máis. Aí está. Aí está. Teño que facer outra máis. Pam, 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 pam. Aí está. Listo. Perfecto. Ai. Listo, listo, listo. Moi ben, rapaces, pois xa temos vale, como falamos, xa temos aquí digamos, o primeiro hangar do noso da nosa casa feita, vale? E eu penso que poderíamos facer xa o seguinte, non? Ai, non, claro, porque non teño... Vale, xa sei o que necesito. Temos que ir a buscar para picar. Podemos ir a buscar animais. Vale, isto para aquí, para aquí, para aquí, para aquí. Listo. Xa teño os meus materiais. Vou fabricar... Pois parece ser que non podo facer máis. Ah, claro, non podo facer máis porque non teño máis. Entón o que teño que facer é fabricar... Bueno, o que teño que facer primeiro é dormir. Vale? E agora cando me erga... Aí está. Ben cediño pola mañá teño que facer paus. E paus... Aquí está. Corenta. Porque ao final, queiras que non, sempre os imos usar, vale? Un facho. Vale. 1, 2, 17, 21. Eu creo que así de momento chega. Listo. Moi ben. Para empezar, vamos a colocar aquí. Listo. Vamos a sair. E, obviamente, pois, aquí vamos a colocar tamén, vale? E vamos a colocar aquí tamén. Isto quizáis, pois, non é o máis elegante, vale? Listo. Despois, pois, aquí vamos a colocar máis, vale? Para que non teñan problemas. Xa os estou terminando, jope. Pois ao final pensei que eran moitos e non son tantos. Temos que ter fachos, vale? Isto é lógico. Se non, os animais pois non ven. Entón vamos a facelo. Fachos, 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 fachos. Aquí hai máis fachos. Perfecto. 50 fachos. Ahora temos fachos aos que queiramos. Un montón de fachos. Vale, listo. Vamos, por exemplo, pues colocarlo aquí. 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 Aquí.
aquí. Aquí poñémoslo aquí, en vez de poñerlo ali, vale. Vamos a facer así. Aquí, quitamos este. Quitamos este tamén. Vale. Tampouco aí, un pouco tal. Este quizás aquí tampouco pinta nada, e máis podémoslo poñer este aquí. Este aquí, este quitalo. Vale, este poñémoslo aí, este quitámoslo tamén, vale. Porque aquí xa temos ese. Eu creo que así está algo mellor, perfecto. Listo, unha cousa menos, temos fachos, temos tal. E agora creo que poderíamos ir a... Vamos alá. Eu creo que poderíamos ir xa a ver se atopamos. Todavía non medraron, non, estes árbores. Non sei que necesitan, sinceramente. Non teño moi claro que é o que necesitan. Que é o que precisan, perdón. Vale, aí temos auga. Quedáramos que íbamos a... Epa. Que por aquí teñemos unha baixadiña, verdade? Aí a temos. Vale, para vir á nosa cova. Esta cova que temos nova. Isto era granito, verdad? Efectivamente, como me gusta. Vale, acabo de recordar que aquí tiñamos granito, vale? Entón simplemente vamos a seguir picando granito. Vale, recordad que temos que facer o segundo andar da nosa casa, vale? E para iso necesitamos granito. E o granito sacámoslo daqui. Aquí, eso é. Vamos alá. Isto quizáis non sexa o máis divertido, vale? Pero é necesario que consigamos estos materiais. Esta terra. Vale. Vamos, máis granito, rapaces, máis granito. Perfecto, vamos colocar un facho máis aquí cerca para poder ver mellor. Moi ben, vamos alá. A verdad que é unha sorte que teñamos aquí unha canteira de granito tan cerquiña da casa, vale? Simplemente o que temos que facer é ir picando. Despois, cando queiramos atopar máis materiais e demais, pois vamos, seguramente teñamos que irnos máis lonxe, vale? Pero o que vamos a facer vai ser aproveitar, pois eso, que o que temos aquí, pois xa está aquí, non máis. Aquí poñemos esta e continuamos a picar, rapaces. Vamos alá. Isto non é terra, isto sí, isto non tampouco. Eso deixa así que é pedra. Vale, isto. Moi ben. Perfecto, moi ben. Vamos logo de volta para casa. Non quixen estropear este anaquiño porque me parecía que había máis alá e ao final pues, tiña razón, acertei, vale? Volvemos para aquí. E volvemos a nosa casa e agora imos a facer a segunda... Bueno, o segundo hangar, vale? O segundo andar da casa. Para iso, eu penso que o mellor que podemos facer, vale? Entramos por aquí, vou pechar a porta principal. Vale, temos moito granito. Sí, granito puido. 6, 7, 8, 9, 10, 9, 10, 9, 10, 8, 9, 10. Listo. Bueno, xa fago 11. 44. Son bastantes.
A verdade é que son bastantes. Vou facer algo de terra. No. Por que terra? Porque me vai ser máis fácil de quitar despois, vale? Simplemente, non é por outra cousa. Solamente sobrame, pero bueno. E agora vou coller o granito pulido, vale? Que foi o que falamos antes, vale? E coloco aí, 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 aí. Pam, pam, pam. Pin, pin, pin. Moi ben. Listo. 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 No, caín. Manqueime nun. Fixenme dano. Manqueime. Oh, e agora como subo? Non podo. Listo. Granito puido. Para va. Para. Mira unha abelliña. Que bonitiña, Moi ben, rapaces. Xa temos o primeiro bloque, vale? Este vai ser o bloque do chan, vale? Porque me gusta que teña 3 alturas en vez de 2, vale? E iremos a colocar outro bloque máis. Perfecto. Ahora temos que... Alá, outro golpe que levei. Temos que volver a picar máis, pero vou facerme un pequeno pico máis, vale? Porque, bueno, a verdad que... Ah, pero aquí non teño máis aquí. Perdón. Granito. 16 e 16. Vale, o que fixen foi... 64, xusto. Vale, rapaces, o que fixen foi... Opa, anda, e agora non podo subir. Bueno, pero sí que podo porque podo facer... Listo. Opa. Listo. Perfecto. E agora sí vou colocar estas tábuas de madeira. Opa, casi caio. Aí. E aí. Sabía que ao final iba a acabar caendo. Listo. Bueno, esta parte xa me dá para poder continuar, vale? Entón, como xa de noite vou a dormir, imos dormir, vale, rapaces? E vamos a continuar. Levo máis ou menos tamén media hora, vale? Pero quero continuar un anaquiño máis de nada, vale? Porque me gustaría poder terminar esta parte, vale? Entón, nada, non vos preocupedes porque acabámoslo rapidísimo. Rapidísimo. Aquí que teño... Ai, non teño máis de granito puido aquí. Isto é terra tamén. Que deixame quedar aquí de momento. Creo que si non. Con eso xa nos abonda. Estou me dando conta que xa metín a pata, vale? E agora vos digo en que. E metín a pata en que
non teño como subir para arriba, cache na mar. Entón vou a ter que, a maiores desto, vale, vou a ter que facer por algún sitio unha subida. Por exemplo, aquí mismo, vale? Aquí mismo rompo este naco, vale? Non pasa nada. E o que vou facer vai ser romper isto aquí, vale? E despois quero facer unha subida mellor, vale? Pero de momento vamos a facer unhas escaleiras moi simples, vale? Moi sencilliñas. Están aquí. Con 3 chéganos máis que de sobra. Unha, dúas, 3. Pois igual non nos chega, non? Vale, aí. Entón agora, como vedes, rapaces, podemos subir. Estamos xa no segundo piso. E aquí vamos repetir o mismo que fixemos antes, vale? Só que aquí, en principio, como moito, só teremos unha entrada dai hacia lá, vale? O resto vai a ser 1, 2, 1, 2, aí, 1, 2. Jope, son, cando quero, teño unha puntería que espero que me conserve Deus, porque, madre mía. 1, 2, 1, 2, perfecto. E, como xa vos dixen antes, así, listo, así, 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 e así. E aquí o que podemos facer é igual que abaixo, 1, 2, 3, 1, 2, vale, 1, 2, 3, 1, 2, 3, vale, poñemos así, así, igualmente así, igualmente así, e igualmente así, vale. Obviamente aquí vamos a colocar aí para terminar de cerrar o teito, vale? Así, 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 así. Moi ben. Vale. Sei que eso está sendo un poquinho máis longo este capítulo, vale? A ver. Pero ahora mismo acabamos, vale? Gustaríame, vale? Gustaríame deixar a casa lista aquí hoxe, vale? Teño que baixar abaixo, vale? E así no próximo capítulo pues, podemos nos dedicar a ir a buscar os animais, vale? E non teño máis granito. Jope. Pois pensei que tiña. Bueno, vou ir moi rápido a por el, porque está aí super cerca. Aí está. Vamos alá. Ai, apaguei. Perfecto. Vamos a picar máis granito. Listo, vamos. Rápido, Iván, venga. Moi ben. Poderemos incluso picar aquí un pouco máis. A verdad que non contaba, sinceramente non contaba con que se me acabara tan rápido, con que me fixera falta tanto, vale? Así realmente fixen moi de cabeza, en plan, bueno, tal, 64, 70, calculei que máis ou menos me podría facer falta iso, vale? Pero é verdad que, bueno, pues moitas veces pasa que eso, que nos trabucamos, non? O sea, eso é moi
moi normal. Ala, e ora xa non teño pico, vale. Pois mira, unha boa opción. Paramos en 57. E vamos agora. Vou a comer pan, vale, para poder ir máis rápido. Veña, estamos xa terminando. Aquí collemos o granito puído, collemos este outro granito, a ver, bueno, saímos e subimos para arriba para terminar. Ai, equivoqueime, vale, non pasa nada. Bueno, sí que pasa, porque necesito un pico e non o teño. Vísteme despacio, que teño presa. Sorte bárbara, vamos alá. Temos que facer un pico de ferro. E necesito ferro que non teño, claro. Pico de ferro. Listo. Ese machado vaise fora. Donde teño cristal? Cristal. Subimos aquí, picamos eso y picamos iso. Listo, metemos o vidro aquí nas escaleiras, vale, 1, 2, 3 e 4, 2, 3 e 4. É posible que o vidro non nos chegue, é posible que o vidro non nos chegue. Vamos a velo, que a verdad que fixen moitas ventas, máis das que en principio tiña pensado facer, vale? No, xa vos digo que non nos chega nin de broma. Quedamos 23. Quedanos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Teño dúas. Area. Aquí vou meter isto aquí, isto aquí. E mentras tanto vou ir máis rápido que poida. Vale, ao final este vai ser un pouco máis largo do que quería e do que contaba, vale, pero non pasa nada. Mira, aquí temos os cristais, con estes cristais facemos... Ah, me chega. Necesito outro máis. Vou facendo unha porta, vale, porque quero tamén ter portas na parte de arriba, obviamente. Vale, bidoeiro. Acabo de darme conta que metín a pata outra vez porque xa tiña portas. Vamos alá. Bueno, non pasa nada, esas portas quedan aí, malo será que nos usemos en algunha cousa. Listo, aquí, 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 1, 2, 3, 4. Listo, temos xa aquí esta zona e agora vamos a poñer listo, perfecto. E aquí
gustaría meter non teño táboas de bidueiro, co cal vou ter que de novo baixar por aquí e coller o bidueiro. Aquí collemos todo, aquí está, aquí o que sobrou daqui ven para aquí, isto quedame aquí, o granito ven para colá, isto de momento queda aquí porque non sei que vou facer con el, isto vai quedar aquí, táboas de bidueiro, isto para aquí, así. Eu penso que podemos facer aquí un puente de, efectivamente. Entón, collemos estas 7. Perfecto. Vamos a colocar aquí as portas. Estou indo contra o loxo, rapaces, porque quero efectivamente ter listo isto. Listo. Ahora por aquí por fora pues colocarei aquí unha en cada lado. Unha para este lado e outra para este outro lado. Perfecto. Entón aquí temos unha pequena pasarela, vale? Que, bueno, a miña idea era facela, e vou facer un pelín máis grande, vale? Teño máis aquí, non vos preocupedes, porque eso é, porque o que me sobrou, a ver, baixamos, venga, baixa, estamos terminando, vale, rapaces? Co balado que me sobrou moi pouco, o cal teño que fabricar máis, balado de bidueiro, con isto sí que deberían che abondar, vale, vou a facer aquí unha pequena canceliña, pois así, unha cancela pequena, vale, simplemente pois para non caer, vale, quizáis alongue un pouquiño máis, vale, esa de aí sóbrame. Moi ben, aí está, e aí está. Pois moi ben, rapaces, como vedes xa rematamos o segundo andar da nosa casiña, vale? Fixemos unha pequena entrada pola parte de arriba, vale? Por si vamos para o bosque ou vamos por esta zona, vale? Desde aquí, pois, é unha zona que vale, unha zona que temos para digamos, ver ou controlar desde aquí pois, os animais que temos, vale? E nada máis, a verdade. Aquí estamos, xa postos, vou montar isto, vale? Porque gustaríame no próximo episodio, vale? Facer aquí unha subidiña, pequena subida de madeira, vale? Entón farémoslo no próximo episodio e agora vamos a despedir aquí, vale? Moitas gracias por verme de novo, como vos digo sempre, vale, rapaces, podesme deixar nos comentarios o que vos apeteza, comentarios de todo tipo, peticións, vale? Eu vou nas ler todas e incluso as comentarei aquí no directo, no vídeo, vamos. E nada máis, espero que vos este gustando esta serie, que disfrutedes moito co contido que vos fago en galego para vos, vale? Para que todos vos podades, pois eso, ver que vos guste, se vos gusta Minecraft, e podelo disfrutar en galego, que é na lingua na que todos nos comunicamos, medramos e que tanto nos gusta, vale? Nada máis, simplemente, pois, eso, darvos de novo gracias e vémonos no próximo capítulo, vale, rapaces? Un saudiño e
ata a próxima.